Pero agora temos que ir co seguinte vestido, branca brisa e Noa Estevez. Benvida, Noa. Hola, gracias. Hola. Vestido branca brisa e aquí indudablemente a protagonista é esa Pamela que temos, xa casi máis que o vestido incluso. Sí, realmente o deseño empezou primeiro pola Pamela e despois de seguido foi o vestido. Vámolo ver en resumo, Vamos que a o vexa verlo. un pouquiño máis e logo opinamos. Perfecto. O meu vestido está pensado para unha noiva como a ti, Violeta, segura de si mesma e con moita personalidade. Se buscas algo que ninguén esqueza, esta é a túa opción. O satén darache o brillo que necesitas para o teu gran día e as transparencias permitiránche ser atrevida sen perder un chisco de elegancia. A Pamela, con velo incorporado, será a arma definitiva para un día de película no que ti serás a única protagonista. Me gusta, es verdad que es muy diferente a la anterior. La transparencia me encanta, la elegancia, también la sencillez. Yo soy una persona muy sencilla. Me gusta lo que ha dicho de personalidad, segura de sí misma, porque yo me considero así. Es verdad que me da un poco de miedo la Pamela a la hora de probármela, porque no soy yo mucho de llevar... Vale, ¿sabes? por comodidad y por verte ti a ti mesma con eso mellor me de... puede sorprendernos. El vestido me encanta, no le cambiaría nada. Es verdad que la Pamela es lo que me da un pouco de miedo. Claro, escoitando solo isto, que vestido imaginas, Edi? A transparencia encáixame bastante. A Pamela xa, non sei, pode ser un puntazo ou pode restar. Si lle pregunto prezo a Edi e ti escribes un prezo aí, Venga, será vamos. similar. Ti escribe ti primeiro, escribe Vale, aí un voy. prezo e Edi ti vai pensando unha resposta de canto pode custar este vestido. Vale, creo que máis ou menos podo ter un... Vale, yo creo que precio estimado. más o menos así. Vale, dime unha cantidade, Edi. Eu, pois eu creo que este vai chegar aos 4.000. 4.000. Violeta, digo que puxeches. Vale, 1.800. 1.800. Tiñas 1.500, acabas de Sí, pero rodear lo he aí. subido. Porque sí, he pensado la Pamela, esa que es una pasada, tiene que costar más. Vale, ahora mismo moita complicidade de parella non acabades de demostrar con isto do prezo. Pero vamos ver que en dos dous ten máis razón. Veña, vamos. En branca brisa, o protagonismo lévao a impresionante Pamela con veu incorporado. O seu valor é de 450 euros. Arredor dela, construíse o resto do vestido. O corte axustado en satén branco cos seus botóns de nácar e transparencias outorgan unha marca autoral digna da ocasión. A personalidade e o atrevemento de branca brisa teñen un valor de 2.000 euros. 1.800, 2.000, sobresaínte, No tema do prezo aquí moi ben. Edi se ha pasado. Bueno, Edi ahora mesmo non nos está escoitando, Claro. así que, Edi, quita os cascos. Teñoche que dicir que complicidade de parella ahora non tivestes moito, sabemos que a tedes, ahora mesmo non tivestes, pero a gañadora indiscutible foi Violeta, vale? Sí. Acertou Violeta? Sí. Non me importa perder desta vez. Queríamos buscar un tipo de diseño para ti, algo que fose diferente, que non fose un vestido tradicional, e ocorreusenos a idea de facer unha Pamela. Y la Pamela, yo por ejemplo no soy de llevar muchas cosas en el pelo, de hecho soy mucho de siempre de moñas, boletas o cosas así, y dije, la Pamela no me va a favorecer. Bueno, pues vámonos a ver. Vamos. Para Violeta, algo como espectacular, diferente... Ti xa Pois sabes. ven comigo que te vou enseñar unha idea que te vai encantar. Sí? Ven por aquí. Bueno, por favor. Eu en tema noivas empecei posendo na casa cunha modista. Cando non tiña traballo, eu traballaba con ela enseñoume a bordar. Empecei con iso porque me parecía que tamén require pois outro tipo de traballo, unha labor como moito máis metódica, facer os bordados a man e todas esas cousas. A min era un mundo como que me gustaba moito e decidín metirme iso e ao final xa levo bastantes anos.
vestido que teño para presentar pois é bastante diferente, ten uns detalles como bastante bonitos, moi importantes, diferentes, deixan entrever, bueno, un pouco de pel, e na de a Pamela é espectacular, entonces eu creo que o conxunto entre Pamela e vestido, eu creo que o conxunto é super bonito. O encaixe de Chantilly é un encaixe como moi fino de noiva, é un dos caixes máis caros que hai porque son tecidos como moi finos, moi delicados. O Chantilly é un tipo de encaixe moi específico para noivas. A idea partiu da Pamela, porque necesitábamos facer un evento un poquinho diferente, non queríamos un vestido como moi convencional. E eu recordei que miña nai cando casou levaba unha Pamela e despois de construir a Pamela o vestido veu de seguido, é dicir, primeiro se construiu a Pamela. Normalmente as noivas xa veñan con unha idea un pouco preconcebida do que queren. Normalmente facemos tamén unha previa entrevista para conocer a noiva, para saber un pouco o tipo de personalidade que ten para poder aconsellarlle pois o mellor escote, o mellor tecido, as mellores mangas. A maior inspiración para as noivas son as alfombras vermellas. Nas alfombras vermellas, ás veces, vemos cousas que son realmente para telebourgeois, ¿no? Para chamar a atención. Cando unha vaise casar, ten que levar un pouco esa liña, pero igual ir un pouco moderada. Si quere, cada un pode empregar o discurso da moda para representarse como realmente quere. Te queda? É un vestido fora do normal porque non é un vestido que vai a topar en ningún sitio, non foi primeiro o vestido, despois a Pamela, foi primeiro a Pamela e despois o vestido. Me parece que é algo super bonito, diferente, me parece que pode encaixar un vestido algo actual. Eu creo que é algo como rompedor, creo que lle pode encaixar, nada, e oxalá que elija o meu.